Nada. Non me digas que teño nome tamén. Vale. De acordo, pois soluciones sin nome. Ben, nada, boas tardes a todos e a todas. Vale, vou a clausurar como concelleiro de Cultura do Concello de Cambados, pero bueno, aclarando algunhas cousas, non? Porque, mirad, en Cambados somos 4 grupos políticos gobernando, nada raro, iso é na actualidade moi común. E antes de facer un goberno municipal o que faz é que te xuntas con outros grupos e, bueno, te plantexas os teus obxectivos e realmente o que vas facer nun goberno municipal. Entón, entre os obxectivos que tiñamos nós era formar parte da Fundación Plácido Castro. Quero dicir que non estou aquí por casualidade, hai cousas que son froito do azar, pero outras que non. Entón, bueno, pois, eu como membro dun partido nacionalista, evidentemente, pois, bueno, quería poder formar parte dunha fundación que, bueno, que intenta proxectar a unha personalidade galega que realmente tivo trascendencia, pero que vemos que sigue tendo trascendencia e que está moi actual, moi actualizado, sobre todo neste momento, cando estamos vendo, pues, bueno, unha situación de política precaria por todos os lados e simplista, pois a verdade é que gran parte das cousas que se dixeron hoxe dá a sensación de que teñen moito sentido común e tristemente é moi difícil escoitalas. Parece que tes que vir a este salonciño de Esposanés para escoitar cousas que se sen interesantes, máis que estribillos repetitivos e, bueno, pouco racionais a hora de analizar cuestións como os nacionalismos ou as singularidades características deses povos, non? A intención de estar aí, pois, para nós era doble. Por unha banda, pois, pola importancia que ten para nós o país galego, a cultura galega, e a proyección que pode ter utilizando como, bueno, como esa vía de proyección directamente a Plácido Castro. Por outro lado, pois, como casi todos os homo sapiens temos unha especie de deformacións xenéticas que nos leva a pensar que donde vivimos é o mellor sitio do mundo, non? Ese localismo, entón tamén desde ese punto de vista todos nos sentimos reflectidos e proyectados pola xente que viviu antes que nós e que tiña realmente moita valía, non? E esa é a razón pola que, bueno, pola que si estamos pelexando por Plácido Castro, pola que nos pareceu totalmente razonable que Cambados debería dedicar algo físico como esa sede que falou antes Xulio, e que ademais non deixa de ir nun elemento emblemático do Concello de Cambados, o primeiro local da época democrática baixo a dirección de un goberno nacionalista en Cambados durante 2 mandatos e que, pois, bueno, que construen en Cambados o primeiro local que xurde deses mandatos democráticos e que realmente, pois, bueno, verce da cultura aquí, a primeira casa de cultura como tal, e que na actualidade quedaba así un pouquinho abandonado e que, bueno, que refixemos e quixemos ubicar ali, pois, bueno, un faro da cultura como é Plácido. Entón, a parte deso, para non estenderme máis, senón se vai a reducir a fin de semana que temos todos, xa non tende sol, pero seguimos tendo unha boa tarde. Agradecer, por suposto, ao Consello de Cultura Galega que elixira Cambados para estas xornadas, agradecer a vosa presencia, vale? E, bueno, e agardar que a figura de Plácido se sexa máis coñecido para todos e que tamén todos vos, os que estades hoxe aquí, axudedes a proyectala e a mantela viva, que é o que nos interesa os que somos de Cambados, que somos os que nos sentimos realmente galegos. Nada máis, moitas gracias e boas tardes.